Ola, que tal, señoras e señores? Benvidos, benvidas un venres máis. Abrimos os informativos da televisión local das Pontes e toca repasar os acontecementos destes últimos 7 días. Comezamos coa sesión plenaria de carácter ordinario que inauguraba esta mesma semana, a sesión plenaria correspondente ao mes de xaneiro, onde se daba luz verde á nova aportación do Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. Serán case 670.000 euros que se van destinar neste caso a gasto social. O Plan de Obras e Servizos Adicional de 2026, impulsado pola Deputación da Coruña, vai deixarnos a vila unha inversión de 162.792 euros. Estes cartos destinaránse ao reforzo dos servizos sociais municipais, unha decisión que se respaldaba na sesión plenaria ordinaria de xaneiro que tivo lugar o pasado mércores. Estes fondos vanse distribuir en 3 partidas. A contía máis importante, 112.753 euros, destinaránse ao servizo de axuda no fogar na modalidade de dependencia e permitirá afrontar o incremento dos custos do servizo e asegurar a continuidade das horas de atención xa concedidas. Outros 40.039 euros serán para reforzar o persoal de servizos sociais, o que vai incluir a contratación dunha traballadora social por acumulación de tarefas, e os 10.000 euros restantes terán como destino a ampliación das axudas de emerxencia social, dirixidas a familias e unidades de convivencia en situación de vulnerabilidade económica e coas que se van cubrir necesidades tan básicas como alimentación, vivenda, gastos médicos, transporte ou formación. Outro dos puntos que se debatían nesta sesión foi a aprobación do expedente de licitación do contrato da Escola Infantil Barosa e que hai varias semanas tivo que ser suspendido por un erro técnico no prego do contrato. Ademais destes 2 puntos, ao longo da sesión tamén se daba conta dos decretos de alcaldía promulgados durante os meses de novembro e de decembro e das actas de citas plenarias previas. E máis cousas, porque o Concello tamén vende facer público o novo contrato de suministro eléctrico para as instalacións municipais, un contrato que se realizaba ao abeiro da Federación Española de Municipios e Provincias e que permitía obter un ventaxoso prezo con respecto ao suministro eléctrico. Case 600.000 euros se van destinar a este contrato, que terá unha duración dun ano. A empresa Iberdrola vende facerse co contrato por un ano do suministro eléctrico de enerxía para as instalacións municipais, o que vai supoñer un desembolso total de 565.948 euros e un aforro con respecto ao pasado ano de case 125.000 euros. Así o daba a coñecer o propio Executivo Municipal esta semana, que tamén apuntaba que este novo contrato foi tramitado mediante o acordo marco da Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias, a FEMP. Este acordo recolle un custo fixo do suministro eléctrico durante toda a súa vixencia, o que supón un prezo estable durante 12 meses sen posibilidade de revisión nin prórroga, e partía dunha invitación o pasado mes de setembro ás empresas adxudicatarias do acordo marco da FEMP que contaba como criterio único o prezo. Asemade, segundo explicaron dende o propio equipo de goberno, este mecanismo de adxudicación tamén permitiu reducir prazos no proceso, partindo dun estudo comparativo das condicións ofrecidas por cada empresa e simplificando un proceso administrativo que noutros casos levaría moitos meses de traballo. Máis cousas, porque toca visitar tamén hoxe a Cal da Velaíña, porque no barrio, concretamente na rúa Anduriñas, veñen de arrancar os traballos de mellora de servizos e de pavimentos. Van ser 4 meses dun proxecto que xa está en marcha, como dicíamos, e que está a cometer a empresa Ambientum. A Rúa Anduriñas xa está en proceso de presentar unha nova faciana e que esta semana botaban a andar os traballos de mellora de servizos e pavimentos deste vial no barrio da Cal da Velaíña. A empresa Ambientum, Tratamento Global de Medio Ambiente, estáse a encargar dun proxecto que se vai executar ao longo dos 4 meses e cunha inversión de 223.237 euros procedentes do Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. Nestes días arrancaban as demolicións das beirarrúas e do servizo de saneamento e que se vai sustituir por unha nova rede separativa con colectores de PVC e completándose neste caso cun novo sistema de alumeado público, coas correspondentes luminarias LED e novas columnas máis eficientes enerxéticamente. Con respecto á calzada, esta estará ao mesmo nivel que as beirarrúas, que serán de baldosa de formigón. Tamén se van eliminar as barreras arquitectónicas e, igual que na rúa Camelias, habilitarase aparcadoiro tan só nun sentido da circulación, xa que esta rúa tamén vai ser de sentido único. Para completar os traballos colocarase novo mobiliario urbano e tamén se vai proceder ao traslado da marquesina do bus escolar da rúa Camelias, que quedará ubicada na marxe dereita do vial, acorde co sentido de baixada da rúa. Cambiamos de asunto, porque a nota negativa desta semana chegaba da man do falecemento do que fora alcalde das Pontes, Víctor Guerreiro Pena Vitolo, que falecía aos 80 anos de idade o pasado domingo. Os seus restos mortais xa descansan no cemiterio das Campeiras.
O pobo das Pontes sumábase a comezos da semana a dor dos familiares, amigos e amigas dos que fora alcalde da vila durante 10 anos, Víctor Guerreiro Pena Vitolo. O exlíder nacionalista falecía na xornada do pasado domingo aos 80 anos de idade e deixaba tras de sí un importante legado político. Primeiro, como tenente de alcalde baixo o mandato de Tomás Coello e posteriormente xa como rexedor pontés entre 1995 e 1997, onde perdía o bastón de mando pola moción de censura que auparía Vicente López Pena a alcaldía das Pontes e posteriormente con dúas maiorías absolutas entre 1999 e 2003 e de 2003 a maio de 2007. A Semade tamén foi moi coñecido por formar parte do plantel de traballadores de Endesa e por rexentar xunto coa súa muller Nelly a libraría do Neno. Os seus restos mortais recibían sepultura o pasado luns no cemiterio das Campeiras, acompañados de familiares e amigos, que lle rendían así unha última homenaxe a que tamén dende o actual equipo de goberno se sumaba expresando as súas condolencias e respaldo á familia nunha mensaxe nas redes sociais municipais. Cambiamos de asunto, imos falar agora dunha nova medida posta en marcha pola Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes, porque esta mesma semana recibían o científico do Comité Hispania Nostra, Alfonso Muñoz. A Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes sumaba esta semana un novo apoio, o do Comité Científico de Hispania Nostra. Así ata nos a vila se desplazaba pasado martes o científico Alfonso Muñoz, que visitou os arredores da central térmica, ademais do Centro de Interpretación da Mina, para valorar estas infraestructuras e a necesidade de conservar espazos como o Parque de Carbóns ou a Cheminea. Muñoz, acompañado por integrantes da plataforma e da Dil Elena López, puido realizar unha primeira valoración deste espazo das súas infraestructuras, malia que o organismo do que forma parte xa incluiu no seu día a Cheminea das Pontes na súa lista vermella de elementos de patrimonio industrial que precisan seguir en pé. O tamén arquitecto catedrático da Politécnica de Madrid tildaba de únicas as instalacións das Pontes e a súa contorna, con elementos tan singulares que o seu xuizo deben ser conservados e protegidos. Desde mi punto de vista, nos encontramos ante un patrimonio industrial de una gran relevancia. Es un patrimonio que tiene único en muchos aspectos, tanto por la magnitud, por la escala que tiene, por la importancia también histórica y social que ha tenido para no solo para este pueblo y esta comarca, sino también para toda España. Y también es un patrimonio que tiene un interés no solo industrial, histórico, también paisajístico, tal como hoy en día está configurado a través de las actuaciones que se han hecho de rehabilitación del paisaje, que le han dotado de unas características de un entorno de una gran relevancia. Considero que es un patrimonio muy valioso que debería ser conservado y reutilizado en la medida de lo posible, no necesariamente todas las instalaciones, pero sí habría que estudiar muy bien aquellas que pueden servir a la sociedad para el futuro, pueden servir como muestra del trabajo que se ha hecho, de toda la actividad industrial, de toda la actividad de generación de energía, y también por sus características arquitectónicas, ingenieriles, científicas, técnicas, etc. Muñoz explicou que non só hai recursos como a declaración de ben de interese cultural para protexer este tipo de instalacións, senón tamén outras medidas nas que se deben implicar todas as administracións e diferentes entidades, como pode ser a reutilización destes espazos ou a inclusión no Plan Nacional de Patrimonio Industrial. Incluso ofrecía exemplos como a Cidade da Enerxía de Ponferrada ou o Tate Modern de Londres. Hay que decir también que hay experiencias, o sea, porque no es algo nuevo, hay grandes experiencias de recuperación de instalaciones de este tipo. En Alemania, por ejemplo, las minas de Zollverein, en la cuenca del Ruhr, es un ejemplo además que se estudia en las escuelas de arquitectura de cómo recuperar toda una instalación de minera y también de aplicación de la minería para la generación de energía, que fue recuperado por el equipo OMA de Renkoljas y se convirtió en un centro cultural y social donde los visitantes seguían el mismo recorrido que hacía el mineral en la antigua central,
y que está en funcionamiento y es un ejemplo internacional. También en España, en Ponferrada, se hizo en una central termoeléctrica, se hizo la Casa de la Luz, la llaman, una especie de museo de la energía que pone en uso una antigua central termoeléctrica. En Inglaterra hay pues, la Tate Modern, por ejemplo, el museo de la parte moderna de la Galería Tate. En Londres pues es una antigua central termoeléctrica reutilizada por los arquitectos Herzog y de Meuron. O sea, hay grandes ejemplos donde las antiguas estructuras han servido para hacer nuevas propuestas, nuevas actividades y dar un nuevo uso a estas instalaciones. Finalmente, o experto apuntou que no máximo de 2 semanas Hispania Nostra xa terá elaborado informe sobre esta visita e que será un novo apoio para o obxectivo da plataforma pontesa de conservar a cheminea da Central das Pontes e algunhas das súas instalacións anexas como símbolo do pasado enerxético da nosa vila, do seu gran patrimonio industrial, da súa relevancia histórica e incluso como atractivo turístico. E xa coñecemos o nome da persoa afortunada con ese escaparate valorado en 6.000 euros que este ano Coempo poñía en xogo ao abeiro da campaña Merca nas Pontes polo Nadal 2025. Sergio Durán foi o afortunado que xa ten na súa casa unha bicicleta eléctrica, un impresionante televisor, un iPhone de última xeración e tamén unha consola de videoxogos. Merca nas Pontes 2025 xa ten flamante gañador. É que na noite do pasado venres a papeleta de Sergio Durán foi escollida pola fortuna entre máis de 70.000 boletos como a destinataria dun impresionante escaparate valorado en 6.000 euros. Agora Sergio contará con unha bicicleta eléctrica, un televisor de 75 polegadas, unha PlayStation 5 e un iPhone 17 Pro Max para completar os seus agasallos de reis grazas á campaña ideada un ano máis pola Asociación de Comerciantes e Hostaleiros Coempo. A semana tamén se puxo en xogo un iPad Air da man dun sorteo entre aqueles veciños e veciñas que rexistrasen as súas compras na aplicación de Coempo. Un premio que recaía en Mariluz Corral e un suculento cheque de 300 euros que foi para Ángeles Tojeiro, ademais de 4 vales de 50 euros cada un e que recaeron en Sonia Bernat, José Ramón Otero, Alenis Rodríguez e Julia Prieto. E para repartir tanto agasallo era necesaria unha convocatoria á altura, neste caso da man dunha verbena de tarde que tivo Santa María como escenario e o grupo Tania Beiras como banda sonora. Unha festa na que tamén houbo tempo para merendar cun sabroso chocolate con churros, xentileza de pastelería artesana e que serviu para poñer o toque doce a aqueles veciños e veciñas que non resultaron afortunados. Máis cousas, porque a Escola Oficial de Idiomas vai reeditar neste segundo cuatrimestre do curso as súas clases de conversa en inglés para distintos niveis. As persoas interesadas tan só teñen que formalizar a súa matrícula ou ben no propio Instituto Castro Daouz ou telematicamente. A Escola Oficial de Idiomas vén de presentar a que será a programación libre de cara a este segundo cuadrimestre do ano e no momento ofertará os seus cursos de conversa a diferentes niveis. Así ata o venres da vindeira semana vai ser posible matricularse nas clases prácticas da lingua inglesa ofertadas dende o centro e que van dende o nivel A1 ata o nivel C1. As sesións de nivel básico serán os mércores ás 4:30. Os alumnos de B1 e B2 terán clase os luns de 7 a 9 da noite e os alumnos de nivel avanzado terán clases os mércores entre as 7 e as 9. Todos estes cursos terán un total de 30 euros de duración e un prezo de 45 euros, o que haberá que sumar unha cota de tratarse de alumnos e alumnas que se matriculen por primeira vez no curso escolar ou para aqueles que xamais participasen nas actividades dunha escola oficial de idiomas. Tanto a matrícula como o pago da mesma poderá realizarse por vía telemática na propia web da Escola Oficial de Idiomas de Ferrol ou xa facendo entrega na Secretaría do IES Castro Daouz do impreso correspondente e o xustificante de pago en calquera oficina bancaria da vila. En canto a como solventar calquer tipo de dúbida en relación a este curso ou ao proceso de matrícula, será posible achegarse á Secretaría do Castro Daouz ou ben telefonar ao 881 93 0001. E máis asuntos de interese porque en febreiro teremos nova visita da Unidade Móvil da Inspección Técnica de Vehículos. Iso sí, trátase da ITV para motocicletas e tamén da ITV para vehículos agrícolas. Poder achegarse a unha unidade de inspección técnica de vehículos a carón da casa sen ter a necesidade de desplazamentos a concellos como Ferrol, Vilalba ou Viveiro é toda unha facilidade para que veciños e veciñas cumpran coa obriga de manter os seus vehículos en boas condicións para circular. Así, o pasado mes de decembro xa tivemos aquí nas Pontes unha unidade móvil do Servizo de Control e Inspección da ITV e xa en febreiro imos contar neste caso con unidades de ITV para motocicletas e vehículos agrícolas, toda unha comodidade para non ter que realizar longos desplazamentos.
Así, o día 9 do mes que ven, a carón do circuito de velocidade municipal, vai quedar instalada unha unidade de ITV para motocicletas entre as 9 da mañá e a 1:30 da tarde e xa de 3:15 a 6 da tarde. Xa os días 9, 10 e 11, pero no aparcadoiro do Centro de Interpretación da Mina, contaremos cunha ITV móvil para vehículos agrícolas e que vai prestar servizo de 9 a 1:30 da tarde e de 3:15 a 6. Para poder solicitar cita previa, abonda con acceder á web www.sycitv.com ou ben telefonar ao 981 92 8080. Ímonos agora de visita á Biblioteca Ribera Rouco, que ten moitísimas actividades que ofrecer para os vindeiros meses e tamén para os vindeiros días. A primeira delas, nova edición do Reto Lector, con 12 novas propostas tanto para o público infantil como para os adultos. Os xeareiros e xeareiras da lectura están de noraboa porque regresa o Reto Lector. 10 anos celebra neste 2026 esta iniciativa impulsada na Biblioteca Ribera Rouco e que vai gañando adeptos tanto entre o público máis novo como entre os lectores de máis idade e cun obxectivo ben sinxelo, fomentar a lectura entre todo tipo de públicos. Reto Lector está xa máis que consolidado, pero iso si, cada ano inclúe novas e interesantes categorías que tamén son un atractivo non só para os que xa participaron noutras ocasións neste programa, senón tamén para os que desexan probar. Unha oportunidade única para desfrutar de títulos e xéneros literarios que, de non ser por este tipo de actividades, se cadra moitos non nos animaríamos a levar para a casa. É que Reto Lector, se por algo se caracteriza, é por fomentar títulos, autores e historias que van máis aló dos nosos gustos habituais. Ao igual que en convocatorias anteriores, hai unha proposta de 12 lecturas para o público infantil e outras tantas para os adultos, estas xa publicadas e con premio para os que rematen o calendario de lecturas durante este ano en forma de libro, por suposto. Con respecto ás propostas para os lectores de máis idade, temos categorías como un libro cunha tapa azul, un libro de teatro, un título feminista, un libro dun autor pontés, un libro de temática LGTBI, un premio Pulitzer, unha historia ambientada nun pequeno negocio, un título editado por Galaxia ou un libro que se lese xa nun clube de lectura, entre outras. A semade tamén se vai reeditar a categoría 13, cun premio especial de 2 entradas de cine para aqueles que lesen un libro que posteriormente fose adaptado á gran pantalla. Xa para os lectores máis novos, neste 2026 teremos categorías como libros de piratas, emocións, monstros, fantasía, igualdade, detectives, cómics, biografías ou historias sobre o mar, incorporando tamén un reto bonus vencellado ao cinema. Como é habitual, para anotarse neste interesante reto, abonda con achegarse á Biblioteca Municipal, dar os nosos datos e comezar a desfrutar desta aventura por todas as historias que podemos atopar agochadas entre os andeis da Biblioteca Municipal. Ademais dese Reto Lector 2026, tamén se retomaban esta mesma semana as actividades do programa Relendo a Vida, dirixido a mulleres maiores de 55 anos, e foi da man da visita do apicultor Rafa Corral. Relendo a Vida inauguraba esta semana ano novo e nada mellor que reunindo ao redor dunha mesa un grupo de mulleres maiores de 55 anos interesadas no mundo da literatura e nos diferentes temas que mediante a mesma se poden tratar. Para estrear 2026, dende a dirección da Biblioteca Ribera Rouco e do Centro de Información á Muller, se decantaban por falar de medio ambiente e do seu cuidado e, por suposto, cunha visita máis especial, porque nesta estrea de tempada participaba Rafa Corral, apicultor da empresa Bella Moura, tamén coñecido pola súa labor como cultivador de xitaque ecolóxico. Tras iniciar sesión, como sempre, da man da lectura de diferentes textos sobre o medio ambiente, a legislación actual e os protocolos postos en marcha por todo o planeta para o seu cuidado, Corral tomaba a palabra para explicar as orixes do seu proxecto apícola. A semade tamén deu conta da importancia das abellas para o cuidado do entorno e de plagas como a da vespa asiática que tanto dano está a facer en Galicia. Por suposto, tamén se puxo en riba da mesa o cambio ao longo dos anos do xeito de cuidar do entorno e que moitas das presentes deron conta das súas lembranzas de nenas e de como naqueles tempos se miraba máis polo campo e polo seu cuidado dun xeito máis respetuoso, sen químicos para a súa fertilización. Unha vez máis, Relendo a Vida estivo dirixido pola bibliotecaria Anabel Alonso e a directora do CIM, Macarrego, que xa están a traballar nunha nova temática para o encontro que terá lugar o derradeiro mércores deste mes. E onte os protagonistas eran os máis pequenos da casa cunha nova edición dos Xoves na Biblio, neste caso da man da compañía Gali Teatro e da súa obra Hotel Paraíso. A carraxe, a paixón, o medo, a ledicia, o amor, a esperanza, sentimentos todos eles que onte tomaban o protagonismo das últimas propostas dos Xoves na Biblio e que na Biblioteca Ribera Rouco convidaron na tarde de onte a formación de Carballo Galeatro, que dende hai máis dunha década traballa creando espectáculos para o público máis novo, familiar e cos que busca non só entreter, senón tamén educar.
Nesta ocasión presentaron nas Pontes a súa última idea, Hotel Paraíso, un particular espazo no que en cada habitación vive un sentimento diferente e co que se pretende que o público máis pequeno recoñeza cada un deles. Se foras un parulo, se foras un parulo, como comerías o pan? E sabedes que fixo Branca, fixo? Pois se fora un parulo, pois comería o pan así. Cuá, cuá, cuá. Cuá, cuá, cuá. A ver como é. Cuá, cuá, cuá. Cuá, cuá, cuá. Moi ben. E se foras un ratiño, como comería o queixo? Se eu fora un ratiño, comería o queixo así. Alba Bermúdez e Tone Martínez foron os encargados de dar vida a dirixir este espectáculo de pequeno formato que fixa as delicias dos máis novos e nos que puideron descubrir diferentes historias protagonizadas cada unha por un sentimento. É o vento que entra por unha rendixa da fiestra, non é o monstro. Este sol é unha bola que bate moi forte na ventana. Está un pouco grande, con iso bate e cortarena, xa veredes que non é ningún monstro. Xa, xa! Pero escoita isto, que me dis disto? Esos son maletas que pasan polo corredor do hotel, non é un monstro. Xa! E iso? Era certo del hotel. Eso é un monstro cerdo, non? Que é iso? Que non! Que é un señor que durme na habitación do lado e que non para de roncar, son ronquidos. Xa a vindeira semana teremos visitado uns vellos coñecidos, Trémola Teatro, da man de Pipo, paxaro que non sabía voar. Un texto dirixido a bebés de ata 3 anos e que se vai representar sobre o escenario da Casa do Peso, como a sempre, dende as 6 da tarde con entrada libre ata completar aforo. E tamén a biblioteca segue a coller presentacións literarias, neste caso con autores e autoras da nosa vila. O pasado venres tiñamos a oportunidade de desfrutar de Anxo Vidal, un alumno de 14 anos do Instituto Castro Duz, que ven de presentar a súa primeira novela. A Biblioteca Ribera Rouco está a contar estas últimas semanas con moitos autores e autoras, a maioría con ADN Pontes. E que tras a presentación dos traballos de Paula Fornos ou Cristina Arias, o pasado venres chegaba Anxo Vidal coa súa primeira novela, La voz que no dieron callado. Este alumno do IES Castro Daúz e de tan só 14 anos sacaba a venda hai un mes un thriller no que mediante a personaxe de Alex e o seu regreso como exitoso empresario á vila que viu nacer, pretende abordar temas tan do día a día como o bullying ou a homofobia. Unha historia que, tal como apuntaba o autor, non está basada na súa experiencia persoal, pero que sí que recolle problemas do máis presentes no noso día a día. Esta historia nace dunha pregunta literaria, non vital. Que sucede cando un persoaxe regresa ao lugar que o marcou, non para lembrar, senón para enfrontarse a ele. Interésame moito a idea do regreso como conflicto narrativo, porque dá moitas opcións de variación. Non o regreso idealizado, senón o regreso incómodo, cheo de tensións, de silencios, de cousas non resoltas. Alex, o protagonista do libro, é un persoaxe construído desde a ficción, pero tamén dende a observación, de historias alleas, de conversacións escoitadas, de realidades que existen en moitos lugares distintos, por exemplo, no instituto, onde é unha cousa que está moi ben vista e aparte agradecerlle a Xunta o plan punto laranxa onde podes defender os teus dereitos como escolar. Non é eu, nin pretende selo, é unha voz literaria que me permiteu explorar temas que me interesan como autor. Alex volve ao seu pobo despois de anos fora, volve cunha vida construída lonxe, cunha posición de poder e cun éxito que teóricamente debería protexelo. Pero a novela xoga precisamente con esa contradicción. O éxito non borra o pasado ni moito menos. Co respaldo de familiares, amigos e veciños, Vidal daba conta de como se xestou este primeiro proxecto. E dicimos primeiro porque xa está a traballar nun novo manuscrito, onde neste caso vai ter como referencia a gran maestra do misterio do thriller como é Agatha Christie. A semana houbo tempo para responder as cuestións do público e, por suposto, tamén houbo quen levou para a súa casa unha copia de La voz que non dieron callado con a dedicatoria incluída do seu autor. E ben pretiño aquí dos nosos estudos, na Praza da Capela do Carme, temos
ese fantástico mural de Delio Rodríguez adicado ás súas festas patronais e que o pasado ano resultaba finalista dos premios Street Art Cities, uns premios de carácter mundial postos en marcha por esta plataforma artística de gran formato. Agora, esta nova proposta compite por ser a mellor do ano pasado. O mural adicado ás festas do Carme, deseñado por Delio Rodríguez, pode converterse na mellor proposta de arte urbana do mundo en gran formato, segundo a plataforma Street Art Cities. Tras lograr clasificarse entre as mellores do pasado mes de agosto, agora o deseño do artista vigués compite con outros 49 murais espallados por todo o planeta para facerse co recoñecemento ao mellor deseño do pasado ano, nun concurso co que se pretende darlle importancia, en este caso a que se merece, a este exemplo de arte urbana e que tan boa acollida está a ter por todo o planeta. A obra de Delio Rodríguez competirá con propostas afincadas en países como Estados Unidos, Argentina, Italia, Grecia, Australia, Alemaña ou Inglaterra, e tamén con pezas que están en territorio galego, como a de Mondeván, en San Xoán do Río, ou os traballos realizados por Eva Casais en Ponteareas e o Morrazo. A votación ainda está aberta ata o 31 de xaneiro e abonda con acceder á páxina da plataforma artística Street Art Cities, votar por o mural Pontes e incluir un correo electrónico. Deste xeito tan sinxelo poderemos respaldar esta homenaxe ás nosas festas e que en todo o mundo se coñeza o poder da tradición e da cultura de Galicia. Seguimos no mundo das artes, neste caso das artes cinematográficas, porque esta fin de semana temos dúas novas propostas na Casa do Peso para desfrutar destes 2 días de descanso. No Departamento de Cultura nos ofrecen un filme de animación para os máis novos e un drama para o público adulto. Semella que a climatoloxía non nos vai acompañar moito nesta fin de semana que está a piques de comezar, así que para poder aproveitar ao máximo estes 2 días de descanso, o tempo que desfrutamos dun lecer de calidade, nada mellor que escoller o cine como proposta. Dentro do Departamento Municipal de Cultura, por riba non lo van poñer moi fácil para non ter que coller nin o coche, da man de 2 novas películas que chegan á pantalla da Casa do Peso e aptas para os gustos tanto dos máis pequenos como do público adulto. A proposta para a sesión infantil chega da man de Super Charlie, un filme de animación sueco protagonizado por un meniño con poderes sobrenaturais baseado nunha personaxe infantil creada pola famosa escritora Camilla Lackberg. ¡Charlie! ¿Cómo has hecho eso? ¡Eres un superhéroe, Charlie! ¡Es un superhéroe! Muy bien, vamos a averiguar qué poderes tienes. Visión por rayos X, superfuerza, teletransporte... ¡Cógelo! ¡Vale! Todo superhéroe tiene una misión. Pillaremos a los malos con las manos en la masa. Y todo avanza hacia la batalla final con un supervillano. ¡Adiós! ¡No! Mi hermano tiene superpoderes. ¿Pero quién soy yo en todo esto? Super Charlie proxectarase mañá e o domingo ás 5 da tarde. Na mentras, para o público adulto, chega un drama internacional, neste caso tamén de facturación escandinava, porque dende Noruega teremos Valor sentimental. A historia de 2 irmás que, tras a morte da súa nai e sen ter contacto co seu pai, terán precisamente que lidiar con el para recuperar a relación. No podemos ni hablar. Mi padre es una persona muy difícil. No puedes hacer como si no estuviera en la ciudad. ¿Puedo intentarlo? ¿Es él? ¿Cómo va la película? ¿Cómo es trabajar con Rachel Kemp? Va siendo hora de que nos sentemos a charlar. ¿No crees? Quizá a él también le cueste. Oye, sé que te ha resultado difícil. Te entiendo muy bien. ¿Cómo eres tan buena persona con la infancia que tuvimos? Valor sentimental chega á carteleira da Casa do Peso mañá ás 7:30 e ás 10 da noite e o domingo ás 7:30 da tarde. Como sempre, as localidades para calquera destas proxeccións xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada pase.
E do cine o mundo das verbenas, da festa, porque Pontoibo xa se prepara para que a primeira festa de barrio do ano chega ao San Vicente os días 24 e 25 de xaneiro e cun programa de actividades do máis interesante. Conta atrás para que as bombas de Palenque anuncien as que son as festas máis madrugadoras do ano, porque de hoxe en tan só 7 días o barrio de Pontoibo volverá a sacar as súas mellores galas para render homenaxe ao patrón, o San Vicente. E que, como xa é tradicional, xaneiro na nosa vila ven marcado pola fin do Nadal e tamén por un dos festexos máis populares da contorna, onde a tradición de décadas atrás se mestura cos sons máis novidosos das noites de verbena. O programa deseñado este ano pola Comisión de Festas inclúe 2 días do máis intensos, onde conviven as citas religiosas de sempre, a tradicional poxa e a música máis bailable. Un programa que botará a andar o sábado 24, á 1 da tarde, coa misa na capela de Pontoibo en honra ao santo. O seu remate teremos sesión vermú co Grupo Eureka e que a noite regresa ao palco de Pontoibo en das 10:30 xunto coa Orquestra Gamparada. E xa o domingo, arrincará da man novamente da misa en honra ao patrón, iso sí, algo máis cedo en das 12:30, e que tamén contará coa tradicional procesión ao redor da capela de San Vicente. Non vai faltar a tradicional poxa de produtos do campo para continuar con a sesión vermú longa que amenizará a orquestra Salsa Arena. Para que non sexa necesario nin ir xantar á casa, tamén se repartirán racións de callos entre os presentes, que servirán para repoñer forzas e seguir bailando ata a tardiña. Pois ata aquí todo por hoxe, tamén pechamos esta semana, nos volvemos xa a vindeira semana, o lunes das 9:30 da noite, xa que comezan os informativos diarios aquí na televisión local das Pontes. Teñan moi boa fin de semana.